Primeira reunión de Augas de Galicia cos 12 concellos afectados pola activación da alerta por seca no sistema do Lérez e a ría de Pontevedra. Os alcaldes deste municipio creen que é necesario realizar un cambio na política en relación á auga. Por lo tanto, creo que hai que crear unha política de augas diferente, novedosa, que aposte de alguna forma por empoderar os concellos no sentido de que desde os concellos creo que poden surdir iniciativas que permitan mellorar a situación actual, non? Tendo en conta, insisto, que a situación actual posiblemente de cara ao futuro se vaya agravando, que desde os concellos creo que hai iniciativas, se pode haber medidas que permitan de alguna forma completar incluso o ciclo da agua. Dende Augas de Galicia requeriron información para establecer con cada un dos concellos obxectivos e metas concretas para reducir o consumo da auga. Ese principalmente unha primeira reunión, demandaremos tamén unha información concreta, a partir de aí análise e coordinación para que tanto eles no ámbito das súas competencias como nós no das nosas podamos coordinarnos e poder adoptar as medidas para xestionar evidentemente pois esta situación e facer entre todos política de seca e non política da seca, que é unha cousa moi distinta. A situación pro Concello de Pontevedra non é alarmante de momento, pero si teñen claro que se teñen que facer un uso responsable deste ben. A situación non é de gravedade, é unha situación na que temos que estar atentos, temos que estar alerta, hai que facer un consumo responsable e evidentemente intentar consumir menos auga. E en todo caso despois evidentemente é cando habrá que reducir ou limitar ou reducir ao máximo os usos industriais. Dende Augas de Galicia din que o principal a día de hoxe, tal e como estipula a normativa hidrolóxica, é garantir o abastecemento da auga ao cidadá. Seguido dos usos medioambientais, a continuación estaría a gandeiría e agricultura e xa por último a industria. De aí a que dende Augas de Galicia exixan a ENCE que reduza o 50% o seu consumo da auga, unha medida que agardan se faga efectiva a finais desta semana. Nós o que queremos é trasladar unha mensaxe de que, insisto, estamos nunha fase na que o abastecemento está garantido, pero non existe unha garantía ilimitada se segue sen chover. E, polo tanto, temos que empezar a concienciarnos todos no ámbito das nosas competencias de que hai que adoptar medidas e que son medidas, además, que xa están previstas e planificadas. Empezando por onde? Pois se temos que reducir os consumos, evidentemente temos que empezar, como vimos de facernos, por aqueles consumos que non son prioritarios, cada un no ámbito das súas competencias. O río Lérez atópase nunha situación anómalamente baixa ao seu caudal, circula un 95% menos que na mesma época do pasado ano. Isto débese á situación de seca na que estamos inmersos. Dende Augas de Galicia agardan repetir esta reunión cos 12 concellos afectados a vindeira semana co fin de avaliar a reducción do consumo da auga en cada un deles.